Feminino singular. Un programa das nenas e nenos de cuarto de primaria do CPI Santa Lucía para Disque Radio. Hoxe Disque Radio Emilia Pardo Bazán. Hoxe edición especial Disque Radio Misterio. Contamos coa colaboración do doutor Abelus Oliveiros, que nos vai relatar unha experiencia única e escalofriante. Bos días, de que nos vas falar? Pois vou a falar do que sei de Emilia Pardo Bazán. Fale. Pois a semana pasada, o martes, os meus compañeiros e eu íamos camiñando cando vimos unha casa abandonada, ervas sen cortar. Abrimos o portal e entramos. Fomos directos á porta e había un montón de libros colgados nas estanterías. Toquei un e abreuse un portal hasta o 1921. Atravesamos o portal e aparecemos nun cemiterio e vimos un home chorar. Como era o home? Pois era baixiño, tiña como 25 anos. Preguntámoslle o que lle ocorría. E se cantose as bágoas, díxenos: morreu a gran Emilia Pardo Bazán. Que máis vos contou? Que era a súa nai e que foi un personaxe moi importante. En serio? Por que? Pois xa veredes, prestar atención. Emilia Pardo Bazán naceu en Coruña o 16 de setembro de 1851 nunha familia rica e acomodada. Dende moi pequena se gustou a lectura. Aos 9 anos escribiu os seus primeiros versos e aos 15 o seu primeiro conto. Casou moi nova, con 16 anos, e marchou a vivir co seu marido a Santiago Compostela. Emilia viaxou por toda Europa. Falaba latín, francés, alemán e inglés. Escribiu numerosas obras en español e tamén artigos en galego. O seu home intentou afastala da literatura e acabaron separándose, algo pouco frecuente na súa época. Foi unha das primeiras feministas en España e defensora dos dereitos das mulleres e da igualdade na educación para nenos e nenas. Foi a primeira muller catedrática de literatura na Universidade de Madrid. A primeira conselleira de Instrución Pública, a primeira presidenta de sección de literatura do Ateneo de Madrid e a fundadora e primeira presidenta da Sociedade El Folclore Gallego. Emilia Pardo Bazán finou en Madrid no 1921 con 70 anos de idade. Pero deixounos unha importante herdanza na defensa dos dereitos das mulleres.
A educación da muller non pode chamarse tal, se non toma, pois proponse por fin a obediencia, a pasividade e máis a submisión. Unha muller brava de Doña Emilia, E con esta frase nos despedimos. Ata a próxima!